Bueno, bons días. Vamos a empezar coas noticias vale? Unha noticia que di: o teu rostro non é un dato calquera, os riesgos do recoñecemento facial. Mirámolo nas películas distópicas, dende Vigilancia 24/7 ata a imputación dun delito non cometido. Noso rostro, digitalización en malas mans, pódese volver en contra da nosa persoa física. Imagina que caminas por unha manifestación pacífica, non levas cartel, non gritas consignas, non estás ali exercendo o teu dereito a expresar unha opinión, pero unha cámara de recoñecemento facial identifícate, etiqueta o teu rostro e o garda nunha base de datos policial, sen que o sepas, sen que hayas dado o teu consentimento ou, aínda peor, que non sexas ti, pero que te identifiquen a ti. Isto non é unha distopía de ciencia ficción, xa está ocorrendo en numerosos países. E hoxe, un experto dos dereitos humanos lanza unha advertencia contundente. Se non se regula con urxencia o uso do recoñecemento facial por parte de forzas de seguridade e servicios de inteligencia, pode erosionar dereitos fundamentais como a privacidade, a liberdade de expresión e a non discriminación. E o relator especial da ONU sobre os dereitos humanos e loita contra o terrorismo presenta un novo documento de posición que examina como esta tecnoloxía é capaz de identificar ou verificar a unhas persoas a partir dunha imaxe do seu rostro, se está desplegando en contextos policiais de seguridade nacional, sen marcos legales claros que garanticen unha compatibilidade cos dereitos humanos. Tres usos: o denominador común e a falta de control. Verificación con consentimento, cando ti autorizas o uso do teu rostro para desbloquear un dispositivo ou pasar un control fronterizo. Vigilancia en tempo real, cámaras en espacios públicos que comparan rostros de bases de datos policiais ou instantes, en aviso previo. Análisis retrospectivo, cando as autoridades revisan grabacións de protestas, redes sociais ou circuitos cerrados para identificar a persoas despois dun accidente. Cando o algoritmo equivócase, pagan os humanos. Un dos riscos máis documentados é o sesgo algorítmico. Estudios independentes han demostrado que moitos sistemas de recoñecemento facial cometen máis errores ao identificar a mulleres, persoas de pelo escuro ou xóvenes. Un falso positivo non é só un fallo técnico, pode traducirse nunha detención injusta, unha investigación infundada ou incluso unha errónea en unha lista de vigilancia. Ademais, a fiabilidade destes sistemas disminuye en condicións do mundo real. Protestar non debería ser un delito. 5 límites o recoñecemento facial. Base legal clara: cada uso do recoñecemento facial debe estar autorizado por unha lei parlamentaria que defina fines, límites, mecanismos e control, prohibicións absolutas, vetar a vigilancia facial masiva e indiscriminada en espacios públicos e identificar masificacións específicos, autorización judicial, transparencia de recursos e control de explotación. A boa noticia, ainda estamos a tempo. Vale, pois como podemos ver, parece mentira, vale? Moitas veces o que custa levar a cabo unha serie de políticas, vale, para protexer vidas como pode ser as das mulleres, como as que levamos as propostas, vale, as iniciativas que presentamos dentro do canal, que precisamente un dos motivos polo que vai tan enfocada ás institucións e todo isto é precisamente porque senón pois incumple varias bases legais e obviamente faise bastante difícil, vale? Pero despois, cando chega a tecnoloxía, como o recoñecemento facial, algo tan íntimo como a intimidade propia de cada un, pois parece que se lle dá renda solta a este tipo de tecnoloxía e sen mediar polo medio os dereitos de cada un dos cidadáns, vale? Por lo tanto, obviamente, supón un perigo. UNICEF cuestiona a credibilidade do alto lume polas mortes de nenos. UNICEF cuestionou este venres a credibilidade do alto lume en Gaza ao denunciar que 265 nenos palestinos han morto dende que a tregua foi anunciado outubro pasado. A axencia dixo que eso equivale a un neno morto cada día durante máis de 8 meses, ademais de máis de 400 nenos e nenas feridos, moitos con lesións catastróficas. Estes nenos non morreron nunha zona de guerra, morreron nas súas casas, morreron nas súas escolas, morreron xogando fútbol, morreron pescando, foron baleados, bombardeados, alcanzados por cuadricópteros. Firmou o portavoz de UNICEF, James Elder, durante a conferencia de prensa en Xinebra. Elder dixo que o trauma volveuse parte da infancia de Gaza e afecta incluso a capacidade dos nenos para comer, dormir ou desarrollarse normalmente. O portavoz da Oficina de Asuntos Humanitarios da ONU, James Laird, agregou que a operación humanitaria en Gaza sigue sostida por arreglos improvisados. Pois obviamente non se pode desarrollar unha vida plena, vale? Non pode haber un benestar físico mental, sobre todo neste caso, vale? Se obviamente estás
pois a vivir e creces e te desarrollas nunha zona que está sendo víctima dun xenocidio, vale? E que solo é posible este xenocidio por a complicidade global. O brote de ébola no oeste da República Democrática do Congo sigue acelerándose en medio do conflicto. O desprazamento e a falta de servicios básicos advirtiron este vernes varias agencias da ONU. A OMS informou este 19 de xuño de que habían confirmado 896 casos e 232 mortes, con 21 novos contaxios nas últimas 24 horas. A provincia de Ituri concentra máis do 91% dos casos, aínda que Kivu do norte resistra unha letalidade superior ao 50%. O Fondo da Población das Nacións Unidas alertou que a emerxencia tamén ameaza a saúde materna, a protección de mulleres e as nenas. Según UNFPA, a mortalidade materna de Ituri, a zona máis afectada, duplicouse dende o 25 de maio. Cando se propaga o ébola, tamén se propaga o medo. As mulleres embarazadas retrasan a atención prenatal, evitan os centros de saúde e dan a luz na casa, incluso cando xurden complicacións. Bueno, pois obviamente o que hai que facer é invertir máis precisamente non só para acabar dunha vez con este brote. Podemos ver que hai zonas na que ten unha mortalidade do 50%, o que nos di isto, pois que obviamente non hai os recursos necesarios para poder salvarlle a vida a estas persoas, e máis que nada é iso, vale? Sinceramente, o que mostra isto, o que demostra é que acabamos de mirar pois como se nombra ou como se fai posible que en medio dunha guerra con petróleo, etcétera, etcétera, haya un billonario que consiga que non lle afecte a crisis económica e que consiga establecerse como o primeiro billonario da historia. Pero despois podemos ver que hai sitios no que non teñen os recursos básicos para afrontar pois unha pandemia de ébola como se está dando en certas zonas, vale? Porque simplemente o que demostra que hai unha mortalidade do 50% é simplemente que non hai os recursos necesarios para poder facerlle frente, vale? Isto só indica pois que a solidaridade global do norte global co sur pois está disminuindo cada vez máis, a pesar de que os socialistas ou os que din que son socialistas, vale? Porque isto non quere dicir que se sean socialistas, que eles digan que sí. Pois os socialistas pois obviamente falan de estar levando a cabo unha serie de políticas que benefician ou que se jactan de ser solidarias, cando a realidade é todo o contrario, vale? Moito máis, pois por parte de non hai nada que celebrar, sinceramente debería darlle vergonza a unha persoa que simplemente pode fardar de acumular pois 2 billóns ou 1 trillón ou 1 billón de dólares, vale? Cando a realidade é que está pasando este tipo de cousas no mundo, vale? Que precisamente a acumulación desa riqueza acaba xenerando pobreza, vale? Por lo tanto, non hai nada que celebrar, sinceramente, pois debería recaer en toda esta xente que en vez de invertir certos cartos en montar uns centros de saúde, zonas donde haya uns recursos médicos básicos para poder facer cargo de todo este tipo de cousas. Obviamente, se houbera dende un principio os recursos suficientes, pois se houbera identificado máis temprano o ébola, se houbera podido aislar moito máis temprano, e obviamente pois non houbera desembocado no que está desembocado agora, vale? Eso como todo, pero despois o principal problema de todos tamén é que nas televisións públicas non estamos a mirar absolutamente nada deste tipo de contidos, vale? Se fora polas televisións públicas, obviamente non saberíamos absolutamente nada do ébola. O recoñecemento facial, que xa o miramos, unha técnica nuclear busca frenar o regreso do gusano barrenador en América. O Organismo Internacional da Enerxía Atómica e a Organización das Nacións Unidas para a Alimentación e a Agricultura lanzaron un proxecto para axudar a conter o resurdimento do gusano barrenador do ganado en Centroamérica, México e Estados Unidos. A plaga é causada por unha mosca parasita cuyas larvas se alimentan de tecido vivo en animais con sangre quente. As infestacións poden causar infeccións graves, matar animais e reducir a produción de carne e leite. O proxecto busca ampliar o uso da técnica do insecto estéril,
que utiliza a radiación para esterilizar moscas criadas en laboratorio e despois se liberan para aparearse con poblacións silvestres en producir descendencia, o que axuda a reducir a plaga co tempo. O regreso do gusano barrenador xa está causando graves danos na región, amenazando os animais e os medios de vida e as economías. Estas medidas só se levan a cabo porque obviamente está afectando as economías, vale? Se non afectaran as economías, pois daríalle absolutamente igual o que lle pasa a xente. Precisamente podemos ver o que está pasando co ébola, vale? Principales noticias, pois aquelo que amenaza a economía, a guerra de Irán. Todos os días os medios de comunicación cheos deste tipo de noticias, vale? Como grandes titulares e copan todas as portadas. Miramos que hai un brote de ébola que non afecta as economías, pois obviamente isto non o vai saber absolutamente ninguén, vale? Non importa porque obviamente o que fai que algo cope unha portada é a capacidade que ten para afectar a unha economía, vale? Ou para afectar ou facer dano a un contrario político, levantar algún tipo de polémica, etcétera, etcétera, vale? Simplemente pois parece que é máis ben tema da audiencia que calquera outra cousa. Vale, daño colateral. Vamos a mirar unha serie de vídeos, ¿vale? Donald Trump acaba de firmar la paz con Irán. Aunque más que un acuerdo de paz, es una rendición en toda regla, curiosamente firmada en Versalles. Ya sabes, la última vez en la que una potencia firmó una rendición tan... Vale, vamos a ver o vídeo 12, ¿vale? Que non sei se o miramos, pero bueno, volvemos a mirar que non pasa. Donald Trump acaba de firmar la paz con Irán. Aunque más que un acuerdo de paz, es una rendición en toda regla, curiosamente firmada en Versalles. Ya sabes, la última vez en la que una potencia firmó una rendición tan infame fue Alemania cuando perdió la Primera Guerra Mundial. Decimos que se trata de una capitulación por parte de Estados Unidos porque no ha conseguido ninguno de sus objetivos estratégicos. Y además, proporcionará a Irán montañas de dinero a cambio de que reabra el estrecho de Hormuz, que antes de todo esto ya estaba abierto. La firma del memorándum de rendición compromete a Estados Unidos a darle 300.000 millones de dólares a Irán en conceptos de reparación, levanta el bloqueo naval, descongela activos iraníes, obliga a Israel a retirarse del Líbano y deja intacto, sino más afianzado, al régimen iraní. Irán ahora vivirá sin sanciones, sin bases norteamericanas cerca, con un gran fondo de reconstrucción y sobre todo con la posibilidad de volver a cerrar el estrecho cuando le venga en gana. Incluso Trump admite que podrán tener los misiles que quieran. I said, well, what am I going to do? Am I going to let Saudi Arabia have missiles, but they can't have them? Yes, sir. Doesn't work that way, you know? Entonces, ¿ha perdido Estados Unidos la guerra? Pues depende. Como país, sin duda. Sus ciudadanos pagaron la guerra y pagarán la reconstrucción, a pesar de que sus calles se ven así. Económica y geopolíticamente, la guerra de Trump ha sido un completo desastre. Pero, sin embargo, un pequeño grupo de estadounidenses ha salido victorioso. Ese reducido grupo de sanguijuelas que rodea a Trump y que ha ganado miles de millones especulando en bolsa con información privilegiada. Él mismo lo ha admitido abiertamente. Sí, Trump mide el éxito de su desastrosa guerra con Irán en base a las ganancias de Wall Street. Acaba de admitir que los oligarcas de Estados Unidos se hacen más ricos con desastres, guerras y especulación. Algo que muchas ya sabíamos, pero que está bien que admitan. Trump ha firmado uno de los documentos más humillantes para Estados Unidos en toda su historia. Subestimaron a su enemigo y ahora están pagando las consecuencias con una rendición absolutamente denigrante. Y por eso Trump, actuando como un macho orangután herido en su orgullo, soltó ante los líderes mundiales presentes en la cumbre del G7 que él era el jefe. Hello, I'm the boss. Estimado Trump, si tienes que recalcar de ese modo tan patético que eres el jefe, es porque definitivamente no eres el jefe, y lo acabas de dejar firmado. Vale, este é un gran problema, vale, que podemos, bueno, según mostra o vídeo, pois obviamente os términos do contrato, vale, do alto lume, da paz firmada con Irán, pois claramente ten unha serie de beneficios para Irán, vale? Non sei a verdade que serie de beneficios tendrá para Estados Unidos para este tipo de xente, pero obviamente non van quedar sen recibir ningún tipo de recompensa, senón pois obviamente Trump non firmaría, pero o que podemos mirar pois é precisamente xente que se move única e exclusivamente polos seus
propios beneficios, foi eso precisamente o que o levou a querer levar a guerra adiante, vale? En Irán non eran nin as armas nucleares, senón facerse pois co control do petróleo Irán. Despois podemos mirar pois precisamente a min algo que me choca moitísimo é algo, el pretende chamar a xente pois estúpida, vale? Non só a el, senón que o fai tamén a modo, pois non da mesma maneira que o pode facer alguén de esquerdas, vale? Que mira pois como a xente vive como un rebaño e se deixa guiar por eses lobos con pel de cordeiro, vale? Que en este caso pois Donald Trump representa claramente eso, os Wall Street exactamente igual, e todo isto, vale? Polo tanto, non entendo moi ben cando chama estúpidos simplemente é porque non lle fan caso, non fan todo o que din, pero claramente as persoas salen moi perjudicadas sempre cando se lle fai unha gran, o sea, a gran maioría das persoas salen perjudicadas sempre que se lle fai caso a unha persoa como Donald Trump. Podemos miralo pois precisamente polo que fixo con Estados Unidos. Está totalmente fora de sí, e obviamente pois perjudica a todos porque non fai as cousas pensando cun plan claro e tendo en conta pois todos os posibles danos que hai, vale? E calquera que lle intente levar a contraria, pois obviamente pois a insulta e todo isto. Non é o mesmo pois que cando aquí falamos dunha sociedade inculta e ignorante, que precisamente a chamamos así porque inculta e ignorante, que obviamente conforma un rebaño, porque obviamente sigue a opinión deses lobos con pel de cordeiro que o único que queren é poñelos a traballar, esclavizalos a costa de que exista pois unha élite, vale? Unha élite acomodada totalmente pois en riba das grandes, o sea, pois acomodada en riba da clase obreira, que é precisamente o que está pasando coa clase política, é precisamente o que está pasando coas oligarquías, vale? Cada país, pois ao final consta dunha serie de oligarquías que é precisamente polo que esas oligarquías tenden a negociar directamente cando queren facer calquer cousa pois coa élite política, vale? Con esa clase social aparte da clase obreira. Todos eses están sentados en riba da clase obreira, vale? Mentras nós pois temos que ir a traballar todos os santos días, sufrir, vale? Para chegar a fin de mes, pois esta xente está falando de levar a cabo pois unha serie de transaccións millonarias e mil millonarios. Ao final, sempre que se fan as cousas hai un grupo que nunca perde e sempre pagan as consecuencias, pois obviamente a clase obreira. Isto é o que non quere ver este tipo de goberno, que precisamente están tan maniatados polas oligarquías que podemos ver que tomar unha serie de decisións que vaya en contra da economía que as beneficia, pois obviamente é casi inviable para eles, vale? Prefiren pois seguir adiante, decir que todo está ben así, que estamos funcionando moi ben, que estamos na mellor época da nosa democracia, e obviamente hai que aceptar isto, seguir vivindo con todas estas desigualdades, calarnos a boquiña, vale? Seguir traballando mentras eles gestionan absolutamente todo, vale? Mentras eles gestionan pois todo tal como queren eles, beneficiando sempre os grandes inversores, os que máis teñen, os que máis acumulan e máis pobreza xeneran, precisamente por esa gran acumulación, e que o único que fan é deixarlle unhas migajas, vale, a clase traballadora, pois esa é a realidade da sociedade, vale, a día dos. Entre elas, pois obviamente todo eso. Eso é polo que nos dicimos que vivimos, polo que eu digo que vivimos nunha sociedade totalmente inculta, ignorante, enferma, porque padece de saúde, o sea, padece enfermedade de saúde mental, e podemos miralo no capítulo que fixemos específico da saúde mental, falábamos claramente dos índices cada vez máis altos sobre a saúde e os problemas de saúde mental no grosso da población, e isto obviamente se mira reflexado pois nos resultados electorais. Que obviamente favorecen pois a dereita, este tipo de lobos con pel de cordeiro que o único que queren é chegar ás institucións para encher os seus bolsillos, facendo tratos para xenerar 4 millóns, por exemplo, como o novio de Ayuso, por poñer un exemplo, vale? E utilizar as institucións para favorecer a unha minoría oligarca, vale? Que obviamente goberna
por riba da clase traballadora, mentras a clase traballadora é a que máis sube. Pois obviamente decir que todo está ben e que os modelos tradicionais que veñen sendo os que desembocaron neste problema, que son os que hai que seguir como ruta, que obviamente as cousas, pois non sei, esa serie de discursos que se utilizan pois para intentar para intentar enganar a clase traballadora e que siga votando pois os mesmos, vale? Cando en realidade pois a xente que conforma o grosso do Partido Socialista pois sinceramente debería empezar a plantearse que é unha condea, vale, para a clase traballadora por non querer mirar a realidade da situación que obviamente estén gobernando eles, porque ao parecer, pois este é o camiño que eles están escollendo, todo o que están a facer o están a facer ben, e as persoas que este modelo que se da desigualdade, pois simplemente deben ser algún tipo de dano que eles pretenden ou teñen en conta, xa contan con eso, vale? Por lo tanto, non lles importa que nun modelo político, nun modelo económico, pois exista unha tasa de desigualdade, unha tasa de pobreza, porque eles a deben contar con todo. Por lo tanto, pois obviamente non se pode facer caso ao que diga o goberno, porque o que diga o goberno é simplemente pois seguir adiante independientemente da xente que se este quedando atrás, da xente que non teña dignidade a hora de exercer a súa vida, de vivir tranquilamente. Ese é o principal problema, vale? Cando un político que ven sendo o líder do grosso da poboación non lle importa que exista unha desigualdade pobreza nunha gran parte da sociedade, pois obviamente di moito do tipo de líder que é, vale? Sobre todo pois cando deixa a clase obreira en mans de buitres coa vivenda, cando deixa a clase obreira en mans de buitres co petróleo, de buitres en mans de empresas privadas todo o que ven sendo recursos básicos, en vez de que o goberno invirta pois esa cantidade de millóns que invirten, por exemplo, en financiar pois calquer cousa, vale, a élite deportiva. Ainda mirei hoxe unha noticia donde dicían pois que habían invertido 6 millóns e pico pois na élite deportiva da selección española, pois para que teñan mellores condicións. Mentras tanto, pois a clase as persoas que xa cobran millóns por exercer ese deporte normalmente, que aínda por riba na selección pois xa cobran máis millóns, pois que teñan aínda máis riqueza a súa disposición. E mentras tanto, pois as persoas siguen estando en mans de empresas privadas que manexan pois todos os recursos básicos, entre eles pois os alimentos, a electricidade, as gasoliñeiras, a gasolina, os combustibles, todo, vale? Mentras tanto, a vivenda, vale? E mentras tanto, pois hai que seguir pensando que todo está ben, que este é o modelo a elexir, este é o modelo a seguir, porque este é como dixo, os valores tradicionais da Unión Europea, etcétera, etcétera, vale? Por lo tanto, cando alguén non sabe recoñecer os seus erros, cando un líder dalle igual que exista este tipo de desigualdade na sociedade e sigue pa diante pois intentando vender que o que está facendo está ben, conformándose pois con estas migajas que lle caen e tal, pois obviamente di moito dun líder, vale? Obviamente un líder que non está capacitado e que é un mentiroso que lle dá absolutamente igual a clase obreira, vale? Sobre todo pois se está acomodado nestas institucións públicas que son propiedade do povo, vale? Non son propiedade deles. A min pareceme de feito moi alarmante que se estén a falar de cousas tales como os regalos que reciben os presidentes do goberno, porque sinceramente estamos a falar de transaccións que leva a xente, vale, precisamente que representa o grosso dunha sociedade, vale, e que esta xente dende as institucións este utilizando os cartos os cartos, vale, da poboación pois para facerse regalos, para acollelos como se non fosen parte da sociedade, pois obviamente a mí me parece que se están perdendo uns certos valores, unha clase que vive totalmente aislada da realidade da sociedade que representan, vale, do grosso da sociedade que representan, porque obviamente se basan en datos, utilizan pois unha serie de estadísticas
non van a mostrar pois aqueles datos que obviamente perxudican a súa imaxe, vale? O único que van a facer é intentar vender constantemente que as cousas se fan ben, e eso precisamente bota para atrás a xente a hora de confiar neste tipo de partidos, e que é normal, porque non se queren recoñecer os erros, e que obviamente se nota que non se está sendo sincero de todo, vale? Porque se existen unha serie de problemas e ti estás dicindo que todo vai ben, pois obviamente non estás sendo sincero, porque non estás mostrando toda a realidade, só estás mostrando o único que te interesa a ti, vale? Esa é a realidade da situación política que queira facerlle caso. Obviamente aquí expoñemos sempre a, como digo eu, a pastilla vermella, vale? Esta é a pastilla vermella, pero o que queira que se tome a pastilla azul e que siga, ¿vale? Viviendo su vida feliz. Vale, vamos con el siguiente vídeo. En Senatobia, Mississippi, la policía mató a tiros a un bebé negro de 1 año. Los agentes abrieron fuego contra el coche familiar tras recibir un aviso por un supuesto intento de robo en un Walmart. El presunto delito, una caja de pañales. Sí, mientras medio mundo mira hacia el Mundial, en el país que presume de libertad, una familia pobre puede acabar tiroteada por no poder pagar pañales. Después llegaron las protestas, y la respuesta volvió a ser la de siempre. Más policía, más violencia. Más gas lacrimógeno contra quienes salieron a gritar que la vida de un bebé negro también importa. Estados Unidos no es solo Hollywood, banderas y estadios llenos, también es esto. Un país donde la pobreza se castiga a balazos y donde hasta un bebé puede convertirse en daño colateral del racismo policial. Pues como podemos ver, como consecuencia das políticas que está levando, das políticas racistas que leva a cabo Donald Trump, incluso construindo unha policía racista, vale? Pois vamos cruzando unha serie de líneas vermellas, vale? Esa serie de líneas vermellas o que está demostrando é que precisamente poden chegar hasta este punto, hasta un punto pois de disparar, abrir lume contra un coche, vale? De personas totalmente racializadas, matar a un bebé e chamarlle dano colateral a isto, vale? Non é dano colateral, aquí é un crimen, é un asesinato, estamos falando dun asesinato dun neno, e obviamente aquí ten que pagar alguén, vale? Se miramos que as institucións de Estados Unidos ahora mismo están totalmente podridas por xente que é racista e non acepta absolutamente ninguna política que teña en conta a dignidade das vidas das persoas racializadas, pois podemos ver que seguramente se vaya de rositas este tipo de accións, vale? Cando a realidade é moi grave. O primeiro xa é abrir lume contra poboación. O peor de todo é precisamente un hurto vinculado a pañales, o sea, unha acción vinculada a un hurto de pañales. Dime ti, pois, en que momento se podería sacar unha pistola a unha persoa por haber roubado tal. Simplemente parece pois outra actuación máis racista que intentan encubrilo pois entre esa corrupción policial que debe existir, corrupción policial racista que debe existir aí dentro, vale? Donde as vidas das persoas pois xa non valen nada e decidiron seguramente abrir lume entre eles, leváronse o neno por diante como daño colateral, por así decirlo, estánse en cubrir entre todos. Por lo tanto, pois é outra vergonza máis. É que, obviamente, solo é un resultado, unha consecuencia de que exista este racismo dende as institucións estadounidenses. De mi mami fue un crimen empresarial por la defensa que ella tuvo junto a la comunidad de Río Blanco en defensa del sagrado río Hualcar. 10 años sin Berta Cáceres y 10 años sin justicia. Fue asesinada por defender un río, un territorio y una forma de vida frente al avance de empresas, élites políticas y poderes económicos que entienden la naturaleza como una mercancía y a los pueblos indígenas como un obstáculo. Un nuevo informe recién publicado confirma lo que su familia y entorno denunciaron durante años. Su asesinato no fue un hecho aislado, sino parte de una estructura criminal con sicarios, militares, empresas, dinero internacional y complicidades institucionales. El capital contra la vida y sus defensoras. Pero no te lo contamos nosotras, te lo cuenta su propia hija, Berta Zúñiga Cáceres. Este crimen fue un crimen previsible y prevenible, puesto que el Estado de Honduras contaba con información previa a que se cometiera el asesinato. Sin embargo, no hizo nada para impedirlo y bueno, también hubo un contubernio por parte del Estado de Honduras
antes, durante y después de la comisión del hecho. Este crimen fue financiado con fondos del Banco de Desarrollo de Holanda y el Banco Centroamericano de Integración Económica, que a partir del préstamo que dieron a la empresa constructora del proyecto hidroeléctrico, se pagó una red de informantes para dar vigilancia a Berta Cáceres, autoridades locales, para estar a favor del proyecto hidroeléctrico. También se pagó la comida, hospedaje de policías y militares, además de abogados que defendieron a sicarios que habían participado de la violencia de Copí, y que también pues con este dinero se pagó a los sicarios que dieron muerte a mi madre, y que fue identificado a partir de 3 cheques desembolsados 48 horas posteriores al 2 de marzo, fecha en el que ella fue asesinada. España es un socio extrarregional del Banco Centroamericano de Integración Económica, por tanto también tiene una voz dentro de este banco, y pues nuestro objetivo también es que puedan regularse este tipo de inversiones para que fondos que están orientados hacia el desarrollo pues no terminen en la comisión de la violación a derechos fundamentales. A 10 años del proceso de búsqueda de justicia para mi madre, nuestra compañera Berta Cáceres, nosotros seguimos demandando que los autores intelectuales del crimen sean enjuiciados y condenados por los hechos. Además, pues que la tierra de la comunidad de Río Blanco sea protegida y reconocida por el Estado de Honduras, y que el Estado de Honduras cumpla las recomendaciones que son emitidas por este grupo y que son pues un camino de verdad, de justicia y de garantías de no repetición. El crimen de mi mami fue un crimen... Sinceramente, descoñecía este caso e pouca información vou a poder aportar a máis que todo isto, vale? Que podemos aportar aquí? Pois a reflexión, mostrar a realidade, vale? De como son capaces de, por beneficios económicos, por beneficios empresariales, vale? A empresa ou a industria, pois acaba generando este tipo de deshumanización, porque é un modelo que carece de alma totalmente, que esclaviza pois a xente, por suposto, pois que obviamente necesita dunha clase na que poder sentarse para vivir pois totalmente acomodada, vale? Esta é a realidade. Se eso pois conleva levar por diante unha vida, pois obviamente eso son danos, pois outra vez danos colaterales, vale? Como dirían, 10 anos, como podemos ver aquí, sen xusticia, porque obviamente este tipo de vidas non importan en comparación pois con todo isto, pero despois podemos ver que cando morre algo que me molesta a mí moitísimo, morre calquer cantante, morre calquer persoa, pois que obviamente conformaba parte dun grupo de música, ou conformaba parte era un futbolista, ou era unha persoa que cantaba, ou era unha persoa que facía baile flamenco ou o que sexa, por así decirlo, pero esa persoa copa portadas en todos os medios. Mentras tanto, pois este tipo de cousas pasan 10 anos e non se sabe absolutamente nada hasta que un canal, vale, un medio de comunicación, pois si ten a capacidade de chegar a este tipo de contidos e visibilizar a realidade de todas estas persoas que son totalmente invisibilizadas, que vivimos nun mundo que nos mostra, vale, unha serie de sombras a través da televisión, a través dos contidos que se xeneran, a través dos deportes, a través de todos lados, e que nos fai pois mirar e alabar as figuras de certas persoas que están cobrando millóns, que viven por riba sentadas nunha clase obreira que intentaron acomodala, que obviamente enganaron para que defendese este modelo, e mentras tanto, persoas que loitan por un futuro moito mellor, un futuro que sea totalmente cosostible, etcétera, etcétera, pois son totalmente invisibilizadas e non forman parte da realidade. Como digo eu non miro ningún programa pois que se dedique a facer, a encuestar, a centrarse, coñecer pois a vida das persoas de a pé da clase traballadora, vale? Como por exemplo, a mí pareceme unha boa idea, pois a hora de dar as campanadas na televisión pública, vale? Pois que obviamente se faga un sorteo cidadán e que sexan persoas aleatorias, pois de varias partes do
do país que vayan a dar as campanadas e que pois se faga unha especie especial na que pois nos van contando a súa vida, e cada ano unha persoa distinta, porque son servizos públicos, porque os pagamos todos, e unha forma de visibilizar e de facer real pois a vida de persoas que son totalmente invisibilizadas e que o único que copan portadas é persoas de clase media, media alta, que teñen un montón de cartos no banco, que conforman e que queren instruir a sociedade dentro do seu punto de vista, que a xente pois tende a facerlle máis caso, acaban convertíndose en influencers, e obviamente esta xente non sabe o que é ser clase obreira, non sabe o que é ter que levantarse pois todos os días ás 9:30 da mañá para poñer o teu corpo en ir a traballar e gañar unha miseria de cartos ao mes, vale? Porque esta xente xa se move nuns ámbitos, nuns ambientes no que gana unha cantidad de cartos descomunal. E o que nos intentan facer é vendernos esas sombras, vale? Que esas sombras esan pois o que nos nos digan como temos que vivir a nosa vida, vale? Como esa caverna, esa alegoría da caverna de Platón veñen sendo pois esa clase obreira, esas persoas, vale? Que copan os espacios públicos, que copan as televisións, que son figuras mediáticas, vale? Que as convirten a figuras mediáticas precisamente para que sexan un exemplo a seguir, un exemplo de como o éxito ten que ver cos cartos, de como o éxito ten que ver coa fama, de como o éxito pois ten que ver con ese modelo de vida no que vives por riba das capacidades ou das posibilidades da gran parte da sociedade simplemente por ter unha gran cantidade de cartos e haber dado no momento xusto, na circunstancia xusta, no sitio adecuado, vale? Por dicirlo de alguna forma. E obviamente eso non é así. Obviamente alguén que lle guste o fútbol pode valoralo de alguna forma e miralo sempre cando, na miña opinión, non afecte ao desarrollo de moitas persoas, vale? Ten que ser todo demasiado máis solidario, ten que estar máis enfocado a que a sociedade forme parte deste tipo de clubes, vale? Chámase club, bueno, pois obviamente pois ten que ter en conta os socios, e obviamente os socios teñen que conformar unha gran parte das decisións do propio clube, etcétera, etcétera, vale? Teñen que cambiar demasiadas cousas, teñen que deixar de xenerar todos estes cartos que o que fai é crear unha élite deportiva, etcétera, etcétera, vale? Cando en realidade pois a clase obreira nunca vai a mirar todo isto por seguir levantando día a día gracias ao seu esforzo, aos miles de millóns de beneficios que xenera a través do seu corpo, vale? A través do seu traballo físico. E esa é a realidade dunha sociedade totalmente enferma que o único que fai é non mirar a realidade de todo isto, que se deixa enganar a mínima de cambio, vale? E se non é con isto, con estas sombras serán con outras, vale? Pero sempre vai haber algo que nos influencie desta maneira, cando a realidade é precisamente que non pode existir ningún clases, vale? Non debe haber unha desigualdade de clases, e sobre todo cando hai tanta desigualdade, cando hai tanta pobreza nunha das clases máis importantes, vale? Sen o traballo da clase obreira non existiría a economía, e sen a economía non existen todos os beneficios, non existen todos os datos sobre os que están sentados esta gran parte dos cerdos que conforman estas élites políticas e empresariais. Por lo tanto, hasta que saquemos de aí, hasta que miremos de verdade cal é a loita de clases que queremos loitar, pois obviamente todo vai seguir así. Por lo tanto, mentras tanto, pastilliña azul, a seguir pa diante, vale? E a vivir a vida. Esta é a realidade de todo. Mentras tanto, pois hai 10 anos que Berta Cáceres foi asesinada, vale? Por defender un río frente a quienes convirten a vida en negocio e os povos indígenas nun estorbo. Coñecemos hoxe gracias a este gran medio, vale? Seguinte vídeo. Vamos a explicar cómo funciona la cabeza del presidente de Estados Unidos con una piscina. Donald Trump se pasó semanas fardando de que la enorme piscina del Lincoln Memorial por fin brillaría en un azul profundo de la bandera estadounidense de cara al 250 aniversario de Estados Unidos. Fuerza, historia, orgullo estadounidense representado en una piscina. Incluso hizo este vídeo con IA para impresionar a sus lobotomizados seguidores. Y se gastó más de $14 millones para lograrlo. Pero al día siguiente de pintarla, la piscina se llenó de algas de tal modo que parecía la ciénaga de Shrek. Nadie pensó, o no se atrevió a decirle al rey loco, que la pintura oscura elevaría la temperatura del agua y causaría un rápido crecimiento de algas. Pero el orgullo estadounidense siempre se repone.
así que aumentaron el presupuesto y en pocos días vertieron peróxido de hidrógeno para acabar con las algas. Nadie pensó tampoco, o no se atrevió a decirle al rey loco, que este químico removería la pintura por la que pagó 14 millones de dólares. $14 million was spent to drain this whole thing and to paint the bottom American flag blue, was the color he said, to make it reflect more magnificently. As you can see, it's all green now. They know that. They're trying to kill the algae. But as they're doing that, something else has happened. Check this out. That American flag blue paint, it's peeling away. Y así es como Trump se gastó millones y millones de dinero público que acabaron en manos de un contratista privado, para estropear un símbolo estadounidense, una metáfora perfecta de la realidad, solo que en lugar de la piscina se está cargando el mundo entero. Brutal, brutal, xusto, aparte falando da pastilliña azul, vale, a pastilliña azul non pode ter máis representación nesta piscina ahora mesmo, vale? Pintar cun color, venderte algo, vale? Facerte unha serie de sombras e intentar vender algo que en realidade non é, vale? E obviamente, pois unhas ideas que nas mans dun estúpido, pois é fai que sea unha estúpida idea, vale? Esta é a realidade do que está pasando en Estados Unidos. E aínda que o vídeo este feito, vale? Dunha maneira na que obviamente pois visibilice a vergonza que dá todo o que fixo, pois obviamente un tema moi... Pois obviamente non só está afectando a economía o sea, a economía da clase traballadora estadounidense, podemos ver que se gasta unha cantidade de cartos nestos, senón que obviamente gastou unha cantidade de cartos impresionante seguramente na guerra de Irán, vale? Os resultados foron exactamente os mesmos, vale? El saiu coa súa gorra dicindo que iba a levar a cabo unha guerra contra Irán, etcétera, etcétera. Había levado él, era a decisión dos Estados Unidos de América, etcétera, etcétera. Acabou pedindo axuda e ao final o resultado foi exactamente o mesmo que o da piscina, vale? Esa pintura coa que intentou pintar o fondo da piscina, pois despegouse, vale, ou intentar quitar pois todas as algas que se habían creado sen que el se dera conta. Obviamente, pois un símil do que acaba de pasar en Irán. Precisamente eso é o que está facendo no mundo inteiro, vale? Como decimos, un estúpido que toma unha decisión, pois acaba convertindo nunha decisión estúpida, vale? E despois é o que chama stupid people, vale? A xente que obviamente pois lle está poñendo trabas a que sexa capaz de levar a cabo o que sexa que este intentando levar a cabo dentro das institucións, que o único que fai é intentar colocar a unha posición oligarca que xa ten unha serie de beneficios brutais e que está colocada por riba da gran parte da sociedade aínda máis arriba, vale? Por lo tanto, intenta crear aínda máis separación de clases, vale? Aínda máis separación entre a pobreza da clase traballadora e os beneficios que leva a clase empresarial sobre a que está sentada encima da clase traballadora. Vamos con o seguinte vídeo. Esto que ves es Moscú, la capital de Rusia. Un masivo ataque de Ucrania penetró las defensas rusas, impactando contra un complejo de refinerías en el sureste de Moscú y numerosos edificios civiles. En total, casi 1000 drones y 4 misiles de crucero han sido derribados, de ellos, al menos 190 en el área de Moscú. La capital de Rusia, una metrópoli con cerca de 12 millones de habitantes, ve la guerra llegar a su puerta. Y se volvió a demostrar algo que los discursos militares siempre intentan esconder. Cuando se bombardea una refinería, no solo se golpea una instalación estratégica, se envenena el aire, el agua, la tierra y la vida. Porque la guerra no arde en abstracto, arde en combustibles, en humo negro, en partículas tóxicas, en acuíferos contaminados, en animales que huyen, en plantas cubiertas de residuos y en millones de personas respirando los restos químicos de una decisión militar tomada muy lejos de sus pulmones. Una catástrofe humanitaria y ambiental que va más allá de la geopolítica. Es un crimen contra la humanidad. Y un crimen que además nos acerca un poco más a la Tercera Guerra Mundial. Porque este ataque a la capital de Rusia no ha sido realizado solo por Ucrania, sino por toda la OTAN, que respalda a Ucrania con inteligencia, armas y dinero. Solo España ha gastado unos 17.000 millones de euros de dinero público, que en lugar de invertirse en sanidad o educación para los españoles, se han gastado en atacar a Rusia. Y mientras, los mecanismos de propaganda de la OTAN guardan silencio, igual que guardaron silencio hace unos días cuando un dron atacó un autobús con un equipo de fútbol infantil de Bielorrusia.
Los medios de los oligarcas occidentales se afanan en vender todo esto como una gran victoria, en lugar de informar de lo que realmente está sucediendo, que es ya bastante evidente. Las élites económicas que dirigen Estados Unidos y Europa están buscando desesperadamente una guerra con Rusia para poder lucrarse económicamente y mantener su agenda política y militarista. Nos dijeron que la guerra era seguridad, pero lo que vemos es humo tóxico, ciudades aterrorizadas, gasto público convertido en misiles y un planeta cada vez más cerca del abismo. ¿Vamos a seguir mirando hacia otro lado hasta que estemos en una trinchera? O que xa viñamos falando, vale, e despois hai que sumarlle pois a serie de declaracións que están dando pois o presidente do goberno do noso país, que está dicindo pois que queren unha Europa máis forte, unha Europa que se fundamente nos valores como tradicionais da Unión Europea. Isto ven sendo pois máis clase industrial, vale, máis modelo social, o sea, máis modelo económico industrial, menos negocio local, máis defensa, máis invertindo en defensa, vale? Cando podemos ver pois que ese ataque a Bielorrusia non conforma, non é defensa, vale? É un ataque, claro, polo tanto estamos nunha encrucijada, vale? Como podemos ver, pois obviamente Rusia está intentando levar a cabo unha negociación, vale? Está intentando terminar coa guerra. As declaracións dos representantes da Unión Europea veñen sendo que non queren, o sea, que non queren unha Europa máis pequena, vale? Por lo tanto, o que queren dicir é precisamente isto. O que hai que empezar a pensar, vale, con que tipo de xente pois estamos tomando esta serie de decisións, e obviamente hai que ter en conta que unha gran maioría destas persoas que están totalmente de acordo en librar unha guerra con Rusia son esa gran maioría tamén, vale, porque isto ten que ser unha decisión unánime que obviamente está votando en contra de poñer sancións a Israel, de poñer sancións a un estado que está levando a cabo un xenocidio. Polo tanto, empezamos a entender un pouquiño máis tamén porque se están facendo as cousas como se están facendo, vale? Porque querían actuar, cales foron as declaracións cando iniciou a guerra da presidenta da Unión Europea, vale? Que obviamente estaba casi defendendo e blanqueando a posición de Estados Unidos a hora de iniciar a guerra, cando obviamente hai que facer as cousas como hai que facelas. Incluso dixo pois que vivíamos nun novo réximen, vale? E polo tanto a xente a gran parte da Unión Europea botouse en riba porque a Unión Europea non é a palabra desta persoa, vale? Polo tanto, a hora de tomar esta serie de decisións hai que pensar pois que hai moitas persoas que están avalando o que está facendo Israel en Gaza, que tamén están avalando que se faga o que se está facendo en Rusia, vale? Por iso que aínda que pareza que hai unanimidade na Unión Europea en torno a isto, o que está pasando é que se está intentando manipular a certas persoas da clase política tamén para que estén a favor de todas as decisións tomadas en materia pois con Ucrania, con a Unión Europea, vale? Polo tanto, podemos ver que mirando o desacordo que hai en torno a Ucrania, vale? O sea, en torno a Gaza, perdón, a Israel, obviamente, pois as persoas que votaron en contra e que non todos son unánimes, saben perfectamente, vale? Esas persoas que conforman ese consello, que saben quen votou que, vale? Para ir en contra de todo isto, saben perfectamente que é xente que pode ter uns intereses que poden ir por detrás. E de feito, esos intereses que poden ir por detrás pode ser os intereses dos Estados Unidos e os intereses de Israel metendo man nas decisións políticas, vale, da Unión Europea. Por lo tanto, obviamente, hai que ter en conta certas cousiñas, vale, a hora de tomar esta serie de decisións, a hora de invertir máis en defensa e de saber que pensamos. Hai que pensar por un mesmo e hai que darse conta de que obviamente pois tanto Israel como Estados Unidos levan os seus propios obxectivos, están desfigurando por completo o sentido, vale, ou están desfigurando por completo a lei internacional, e hai que pensar pois que Israel e Estados Unidos poden ter unha serie de intereses para que Europa entre en guerra con Rusia, vale? E precisamente poden chegar a impulsar esta serie de decisións que cada vez miremos máis cerca a guerra a través pois deses vínculos que teñen, que tamén están votando en contra de que se castigue
un xenocidio que se está levando a cabo, vale? Por lo tanto, hai que ter dous dedos de frente. As persoas que están os cargos do goberno teñen que empezar a pensar por eles mesmos, porque obviamente non hai que ter moito cuidado neste ámbito, vale? Sobre todo, pois mirando como está a situación no ámbito tal. Podemos mirar tamén pois como Estados Unidos pois non está de acordo e non quere Estados Unidos, non, Donald Trump, vale? Coa situación que está a desempeñar pois Europa en materia de defensa, vale? Obviamente o que non pode pasar é que lle empecemos a facer caso a esta xente, porque non nos vai a levar por bo camiño. E obviamente sabemos quenes son cómplices ou quenes están a favor do tipo de actos como xenocidios, vale? Que se están levando a cabo por parte de Israel. Obviamente Europa ten que aprender dos seus erros. Un dos seus erros no seu momento tamén foi permitir que sucedera o holocausto hasta o punto de que se sucederan todas esas mortes, vale? O que non pode ser é que volva a cometer o mismo erro estando outra vez posicionado no bando malo, vale? No bando erróneo, permitindo que pase todo isto. Por lo tanto, hai que empezar a pensar un pouquiño e mirar as cousas como hai que facelas, vale? Ao final, nos aportamos un punto de vista dende un cidadán calqueira da clase de Europa, de como se miran as cousas dende a cidadanía. Obviamente hai moita máis información por detrás que só coñecen pois unha serie de persoas que están ao tanto dos movimentos tanto rusos, dos acordos que están propoñendo tanto Rusia como Ucrania para intentar chegar a paz. E hai que ter en conta eso, vale? Por suposto, pois que exista unanimidade nunha serie de decisións e que non exista unanimidade nunha cousa como é un xenocidio, vale? Que forma parte dunha historia negra de Europa, obviamente é algo moi raro, vale? Hai que saber moi ben, hai xente que está dentro que sabe perfectamente quen votou en contra, quen votou a favor, e este é precisamente o tipo de información que hai que ter en conta a hora de tomar decisións precipitadas que nos leven a unha guerra que non nos convén para nada a nivel Europa e que vai beneficiar moitísimo pois tanto a Israel como a Estados Unidos. A Estados Unidos porque vai a ter unha Europa moito máis debilitada a hora de tratar con ela, vai ter unha Europa que vai depender moitísimo máis de Estados Unidos, que xa non vai a ter alianza con Rusia, o que vai facer que se vexa obligada a Europa a ser totalmente dependente de Estados Unidos. Por lo tanto, non lle convén absolutamente para nada unha guerra, e obviamente pois Israel polo medio vai facer exactamente o mesmo, vale? Porque obviamente hai partidos da Unión Europea que están en contra do que está levando a cabo. Por lo tanto, vai ser moito máis fácil para Israel levar a cabo os seus obxectivos se temos en conta que vai a depender totalmente de Estados Unidos, e Estados Unidos avala e protexe a Israel. Por lo tanto, que non nos sorprenda que esta xente quera debilitar Europa, por así decirlo, para que sexa moito máis dependiente de Estados Unidos, vale? E, por suposto, debilitar a un gran enemigo como é Rusia, vale? Tanto para Estados Unidos como para Israel, porque os dous son ali. E precisamente ese era un dos motivos polos que querían tamén facerse co control do petróleo iraní, vale? Para debilitar e ter o control pois da economía global do sistema petrolífero, vale? Para debilitar este. Por lo tanto, o que podemos mirar é como coa posición de Estados Unidos con Trump adiante é un estado moito máis agresivo que obviamente pode levar a cabo unha serie de decisións que intenten perxudicar e impoñer outra vez pois un orden mundial capitaneado e recuperar ese poder principal que ten Estados Unidos, vale? Que tiña no seu momento, que obviamente pois unha potencia emerxente, como dicían, de China, pois estálle facendo un pouco eso. E de feito vemos que a intención que ten Estados Unidos de cara a Europa é tamén tela sometida, como podemos ver co tema dos aranceis, e que precisamente o que quere Estados Unidos é unha Europa moito máis debilitada, pois co tema dependente de Estados Unidos para tela máis controlada e que obviamente acepte todas as decisións
que queira tomar pois o representante o Estado estadounidense, vale? Por lo tanto, facerse co control a modo de extorsión económica de Europa. Por lo tanto, hai que ter moito cuidado coas decisións que se toman e obviamente saber en quen se pode confiar na Unión Europea, en quen non, e quen pode estar influenciado obviamente por este tipo de cousas, vale? Saber ben as cousas que se ven. Porque obviamente é perigoso, como se di aquí, non se quere, precisamente por eso é tan importante, vale, intentar chegar a un acordo diplomático e reforzar a economía para poder ser independiente, vale, e non meternos nunha guerra que o único que vai facer é perxudicarnos, porque sobre todo a economía depende moitísimo desos grandes oligarcas que teñen contactos estadounidenses, vai ser unha oligarquía que se vai beneficiar de todo isto e que vai ver unha Europa moitísimo máis debilitada. Por lo tanto, a Europa máis debilitada o que vai ver precisamente como vai estar pois secuestrada a economía precisamente por estos grandes capitais, vale, que conforman o grosso da economía. Como podemos ver, unha economía que depende de uns oligarcas, vale, dunha oligarquía europea, pois obviamente é moito máis vulnerable que se houbera outro tipo de economía interna, vale? Entre ela, pois obviamente o negocio local e unha economía pois que move moitísimo máis carto a nivel clase obreira, vale? Eliminando esta dificultade de clase porque ten moita máis capacidade e as persoas poden aguantar moito máis unha serie de situacións, etc. Vale? Como dato, como información, como reflexión, vale? De cara á situación que se está a dar de cara ao panel xeopolítico con Europa. Está, obviamente, pois nunha situación crucial na que non lle convén absolutamente nada seguir mantendo pois isto que o que fai é debilitarla e facela moito máis dependiente de Estados. Vale, vamos con el siguiente vídeo. ¿Quién es Abelardo de la Espriella? El candidato a hacerse con la presidencia en Colombia. Una especie de Milei colombiano, pero en vez de león, tigre. ¿Qué les pasa a los hombres de ultraderecha con los felinos? Este domingo Colombia celebra la segunda vuelta presidencial y uno de los favoritos es Abelardo de la Espriella, un abogado mediático que ha construido toda su imagen alrededor de la fuerza, la autoridad y la mano dura. Su campaña mezcla conservadurismo religioso, nacionalismo, antipolítica y una guerra abierta contra todo lo que identifica a la izquierda. Y sus propuestas dejan bastante claro qué significa eso. Yo quiero dejar claridad sobre esto. Yo soy un hombre de familia. Yo soy un hombre de familia tradicional. De la Espriella se declara abiertamente contrario al aborto. Yo, Abelardo de la Espriella, soy provida. Él es tan provida. Quiero ser muy claro en esto. Yo estoy hoy, mañana y siempre con Israel. Tan provida que hasta un femicidio le parece un acto de amor. Y el hombre, a pesar de que la amaba, ella se había ido con otro, ya no lo quería, solo pudo encontrar tranquilidad matándole. Un hombre mata a su mujer el 31 de diciembre frente a sus hijos, pero la mata por amor, porque no podía vivir sin ella. También defiende ampliar el porte legal de armas para que sus ciudadanos puedan proteger su vida y su patrimonio. Defiende la familia tradicional y ha asegurado que, si hubiera dependido de él, no hubiera permitido la adopción por parte de parejas del mismo sexo. Matrimonio gay. Sobre eso, Eva, ya hay pronunciamiento. Pero vamos, Yo creo, Eva, que tienen que tener unos derechos patrimoniales que nadie les puede negar. Pero no creo necesariamente que eso implique, por ejemplo, la adopción. ¿De verdad? De verdad. Pero su política no se construye únicamente alrededor de propuestas, también alrededor de una determinada representación del poder, el hombre fuerte, el líder autoritario, y la fuerza como respuesta al miedo y al malestar social. Una estética política que ya hemos visto en figuras como Bolsonaro, Milei, Trump o Bukele, y que forma parte de una ola continental de derecha dura que convierte la sobreactuación de la masculinidad en propaganda electoral. Porque cuando los derechos de las mujeres y las personas LGTBI se presentan como una amenaza, tanto la misoginia como la homofobia se pueden convertir en herramientas para canalizar el malestar social y convertirlo en votos. Por eso lo que Colombia decide este domingo 21 de junio no es simplemente quién ocupará la Casa de Nariño. También se decide si se entregará la presidencia a un proyecto basado en la mano dura, las armas, el conservadurismo religioso y una idea profundamente masculina del poder. El tigre podría estar a punto de llegar a la presidencia. La pregunta es, ¿qué derecho se propone devorar primero? Bueno, como podemos ver, esa falábamos, o auge da extrema dereita non é algo que afecta a Europa, é algo que se está tramando, vale, por detrás, nun telón de atrás, que obviamente está tendo esta opinión, vale, que nos fai retroceder tanto en dereitos
como en cultura, como en educación, porque obviamente podemos ver que esto é violencia cultural, avalar todo este tipo de cousa é violencia educativa, porque obviamente estamos educando en que é normal matar a unha muller, e obviamente que este tipo de pensamento retrógrado, atrasado, que forma parte dunha época que obviamente xa habíamos deixado atrás, está volvendo a ter representación dentro dos espazos públicos, vale? Isto o que fai é precisamente volver a resurdir todo isto, volver a ter que loitar pois, contra un fascismo moito máis descarado, que vai moito máis de frente, que obviamente está olvidando pois toda esa sutileza que estaba tendo hasta ahora, vale? Como pode ser pois o fascismo enmascarado do bipartidismo, tanto do Partido Socialista, por exemplo, como do Partido Popular, vale? Porque é un fascismo que de alguna forma intentan enmascarar. E isto é moi perigoso e, de feito, debería escandalizar a moitos que este tipo de pensamento retrógrado teña representación nas institucións públicas, vale? E que cale este tipo de discurso que cale na sociedade, porque isto implica que os homes, en vez de recoñecer esta parte da sociedade inculta, ignorante, en vez de recoñecer os seus erros e aprender desta sociedade que se estaba máis avanzada, que sabíamos deixado todo isto atrás, o que está a facer é non recoñecer os seus erros e querer dicir pois que tal como funcionaba o mundo, que estaba ben e que ese é o mundo no que temos que vivir todos, vale? Por lo tanto, en vez de, como sempre dicimos, vale, perder a capacidade de aprendizaxe implica pois que ti sempre, se non queres recoñecer os teus erros, sempre vas a estar nunha posición e se ainda por riba é unha conducta autodestructiva, vas a empeorar, vale? Por lo tanto, botar a extrema dereita e a dereita como unha conducta autodestructiva, sobre todo para os nosos valores, para a nosa cultura, para a nosa educación que habíamos gañado durante tanto tempo, o que fai é destruir todo isto, vale? Todos estos logros, en vez de aprender dos nosos erros e que esa xente que obviamente está equivocada, que vive no pasado, que non é capaz de recoñecer os seus erros, educala, vale, para que alcance a posición social dos demais, pois obviamente o que fai é todo o contrario, arrastrar os que xa habíamos pasado, vale, os que xa vivíamos pois nun mundo con estes valores, con este sistema educativo, porque o que fai é xenerar moita máis igualdade, vale? Pois nos intentan arrastrar hacia esa desigualdade outra vez e a querer impoñer pois esos métodos antiguos, vale, tan retrógrados que obviamente coartan pois xa non só a liberdade das persoas educadas, das persoas cultas, que xa temos outro tipo de pensamento de cara a política e de cara a como debería ser funcionar as institucións e de como debería funcionar a política, a economía, etcétera, etcétera, senón que eso, que nos impiden seguir estando pois nesta tal, vale? Nos fan retroceder e nos queren someter a ese fascismo, vale? A ese réximen que o único que representa pois é violencia, ignorancia, todo isto. Por lo tanto, miramos pois que a violencia e a ignorancia cada vez se ve máis representado. En vez de recoñecer os nosos erros, aprender deles, seguir mellorando como persoas, vale? Creando un mundo moito mellor a onde vamos, pois o que facemos é querer facer retroceder a todas aquelas persoas pois que xa están un pouco máis avanzadas, que xa miran o mundo como hai que mirar no seguinte paso, en vez de estar mirando pois para o de atrás, vale? Mentres os de atrás o que queren facer, o que siguen intentando demostrar, vale? Ou querer impoñer unha serie de réximen, pois as persoas que xa miramos o mundo de outra forma, pois o que queremos é dar o seguinte paso hacia o próximo avance, vale? Mentras tanto, pois hai persoas pois que deciden que o mundo como no que estamos agora, por exemplo, está ben e non hai que seguir avanzando, non hai que crear máis avance, e hai outros pois que o que queren facer é que retrocedamos, vale? Por lo tanto, creo que é claro a posición que hai que ter en conta, vale? A máis intelixente, a que sigue xenerando cultura, a que fai un futuro mellor, en vez de seguir atrasándonos a todos os que vamos tan adiantados, vale? O que podemos mirar, por lo tanto, é unha sociedade avanzada que o que está sendo é sometida, vale? Se está vendo sometida unha gran parte da poboación ignorante, inculta e manipulada a este tipo de contido, vale? Que o que fai é facernos retroceder a todos, os que xa estábamos pois nunha posición na que miramos o mundo como en realidade era, e os que queríamos facer dar o paso, facer dar un avance hacia o seguinte paso, en vez de ter que empezar a mirar como vamos a retroceder, en vez de seguir plantexándonos como vamos a mellorar
temos que retroceder e deixar pois que esta xente, porque unha gran maioría das persoas están totalmente manipuladas, condicione a realidade de todos nós, vale? Entre todos, pois este tipo de comentarios que simplemente é para poñerlle para metelo internado, vale? Nun centro psiquiátrico con unha camisa de forza e poñerlle unha serie de vídeos informativos sobre as condicións das mulleres, sobre educación feminista, sobre todo o que teñen que pasar as mulleres, vale? Para que por culpa de xente como a este tipo, vale? Por lo tanto, unha camisa de forza e unha serie de vídeos educativos que o que fagan é que saia non lobotomizado, senón máis inteligente, máis culto, vale? E máis educado. Unha persoa de verdade, non pois este pseudo zombie, vale? Vale, vamos co seguinte vídeo. É o último, por lo que parece. Tu hijo a 60 grados de temperatura, pues hay coles en los que lo hacen. Greenpeace ha visitado 6 centros educativos del Estado español para documentar con cámaras termográficas las temperaturas que se viven estos días. Y los resultados son incendiarios. Patios de Sevilla a 60 grados, pupitres en Madrid donde se estudia a 35 grados, zonas de exterior en Alicante donde se practica deporte a 50 grados o aulas gallegas con mínimas de 27 son algunas de las temperaturas captadas. El futuro que le estamos dejando a estos niños es aterrador, pero es que el presente ya asusta. Todavía en junio las olas de calor se suceden, por lo que ir a clase durante este final de curso se ha convertido en un riesgo para la salud. Señorías, yo cursé la EGB en un colegio en Murcia y les puedo asegurar que en Murcia cuando hace calor y aquí estoy. El calor a lo mejor es fuente también de inspiración. Y a pesar de lo que digan algunos políticos negacionistas, el calor no es ninguna fuente de inspiración para nadie. Además de provocar graves impactos en la salud, tiene también efectos sobre la capacidad cognitiva, la concentración y la comprensión, lo que pone en jaque la calidad de la enseñanza. La adaptación de los edificios y patios a la nueva realidad climática no es ningún capricho. Es una cuestión de salud pública y del derecho a una educación de calidad. Las administraciones no pueden seguir mirando para otro lado desoyendo a las familias y las voces expertas. Si estas condiciones se consideran inaceptables en un entorno laboral, ¿por qué las aceptamos para nuestros hijos? Bueno, a pregunta que hai que facerse tamén é por que miramos noticias, vale, dicindo pois que se acaban de invertir 4,4 millóns nesa élite. Bom, de feito vamos a miralo, o sea, podemos aportar a fonte onde mirei eu. Esta noticia: o goberno reforza a protección social e o apoio aos deportistas españois. 29,4 millóns para financiar a cotización dos deportistas de alto nivel e apoiar os representantes de España en competicións internacionais. Están apoiando a cotización de deportistas que xa están cobrando unha barbaridade, vale? A cotización quere dicir pois o que van a cobrar unha vez xubilados. Por lo tanto, unha vez chegados aí, pois obviamente o que van a facer é crear pois unha élite. Esa élite pois o que ten en vez de invertir pois esta serie de cartos na clase obreira, nos centros para que os nenos, os fillos da xente da clase obreira pois teñan mellores condicións a hora de ir a estudar, pois o que fan é seguir xenerando máis riqueza, vale? Máis aglomeración, máis acumulación de riqueza en torno ás persoas pois que obviamente teñen máis riqueza acumulada en torno a eles. Por lo tanto, sinceramente, venden de políticas socialistas, vale, este tipo de actos, cando a realidade é que siguen beneficiando única e exclusivamente a unha élite. Podemos ver as necesidades propias da xente, dos fillos da clase obreira que teñen que estudar nestas condicións, vale? Mentras tanto, pois se siguen patrocinando a cotización das persoas que máis cartos teñen, que son unha élite que vive totalmente afastada do gran. Por lo tanto, as políticas socialistas non benefician as élites, vale? As políticas socialistas o que fan é beneficiar pois o grosso da maioría, sobre todo a clase obreira, sobre todo pois cando o partido leva obreiro, vale? No propio nome, que obviamente indica
que obviamente indica que debería beneficiar a esta clase, vale? Que a clase obreira debería verse beneficiada de todo isto, cando a realidade é todo o contrario. O poder adquisitivo da clase obreira dunha persoa, pois que obviamente ten que ir a traballar, etcétera, etcétera, está se vendo totalmente diezmada xa única e exclusivamente polo alquiler, as persoas que viven de alquiler, vale? Porque estaban a falar xa do 50 ou máis do 50% do salario que se vai no propio alquiler. E despois, pois, obviamente, o que xa falábamos, vale? Que si supermercados, etcétera, etcétera, e non hai unhas políticas públicas que protexan a toda esta xente, vale? Despois, ainda por riba, pois os autónomos, vale? As pequenas empresas que se miran pois cada vez máis afogados e que non miran absolutamente ningún carto que se invirta no seu sector, vale? Que obviamente non hai inversión, non hai axudas, os autónomos, pois precisamente para que sea moitísimo máis fácil poder levar adiante un negocio e poder desarrollar o teu negocio, a tua propia idea, vale? Por lo tanto, pois lonxe de axudar, lonxe de poñer as facilidades por parte do Estado, dun Estado que ten que beneficiar este tipo de políticas, vale? Que obviamente ten que, con políticas públicas, intentar contrarrestar o dano que está facendo a industria que tanto protexe, pois en vez de protexer a industria, o que hai que facer é protexer o negocio local que conforma a gran maioría, vale? Que ao final o negocio local é clase obreira tamén, aínda por riba vive moito máis afogada, vale? Moito máis exprimida de cara á sociedade española. Por lo tanto, de feito, Europa había mandado un aviso, vale? De cara á política española cos autónomos, cos emprendedores, porque obviamente non é normal. E nada, vamos a deixar aquí a sección, vale, de Spanish Revolution 12, porque, bueno, unha xa nos levou un montón de tempo, vale? Pero xa levamos unha hora solo con esta sección. E dúas que vamos a mirar xa, pois, a prensa de aquí, vale? O xuez Peinado envía a xuicio a Begoña Gómez, retira o pasaporte e a obriga a ir periódicamente ao xuzgado. Bueno, pois xa teñen en vigilancia por se escapa porque pola prensa, vale? En cambio, pois Sánchez sigue dicindo pois que non teñen nada que esconder, que confía na xustiza, etcétera, etcétera. Aínda que se sabe perfectamente pois que o xuez Peinado tende a facer política. Vale. Moncloa afirma que a decisión de Peinado contra Begoña Gómez constata a obsesión dun xuez que solo atende a motivos políticos. Estados Unidos e Irán pendentes de negociar este sábado en medio da frágil tregua da Liga. Bildu negase a usar os casos de corrupción como excusa para abrir a porta do goberno ao PP e Vox. Os efectos menos inmediatos dos incendios do verán pasado emerxen coas tormentas en Ourense. A Fiscalía carga contra o traslado do xuez Villares, afecta a imaxe de imparcialidade. O alcalde de Viana denuncia que non se retirou a maleza dos cauces tras os incendios potenciados na Riada. Rescatan o corpo dun home que apareceu abollando no porto de Cambá. Bayona desaconsella o baño na praia de Santa Marta por unha vertedura. 4 coches implicados nun accidente en cadena en Santiago con 2 feridos. Nevenka Fernández regresa arroupada a Ponferrada nun acto sobre igualdade. Bueno, o caso Nevenka foi moi coñecido, vale? De feito, saiu unha película que nos expón o seu caso e foi a primeira persoa, creo, de España que se atreveu pois a denunciar os abusos sexuais que sufría por parte dun político do Partido Popular, vale? A verdade é que mostra unha realidade moi dura e de feito, pois a raíz de todo isto, incluso no suizo ponse en dúbida, vale, a súa versión e tivo que fuxir do país porque obviamente sufriu unha persecución. Esta foi a realidade de como de todo o que fixo, pois, o sea, do que tivo que vivir precisamente por enfrentarse pois a ese machismo, a ese patriarcado e obviamente abriu unha porta que foi o de visibilizar, vale? Mirábamos precisamente canales de televisión ou programas como de Ana Rosa, por exemplo, que lle preguntaba que por que se deixaba e todo isto, vale? Obviamente sen empatizar e sen saber absolutamente nada das consecuencias psicolóxicas que ten ser víctima deste tipo de actos. Precisamente por ese tipo de cousas, en o caso de Nevenka Fernández pois é unha referente porque abriu a porta a moitísimas cousas, vale? Moitísima igualdade no noso país. Vale, vamos con prensa, bueno, vamos a mirar o de Sáhara. 50 anos de exilio, 50 anos de dignidade saharaui. No Día Mundial das Persoas Refugiadas
No Día Mundial das Persoas Refugiadas publicamos este texto de Bachir Ledad que resume con claridade unha realidade demasiado a menudo olvidada, a da poboación saharaui obligado a vivir dende hai medio siglo no exilio mentres continúa pendente no proceso de descolonización do Sáhara Occidental. Detrás das cifras e dos discursos institucionais, hai xeneracións enteiras nacidas lonxe da súa terra, familias separadas e un dereito de autodeterminación que sigue esperando facerse efectivo. Compartimos esta reflexión porque o caso saharaui recorda que os refuxiados non aparecen por casualidade, existen porque antes houbo unha injusticia que aínda non ha sido reparada. Nin Washington pode ignorar a Argelia, a peza que sigue sendo decisiva no futuro do Sáhara Occidental. Estados Unidos, a ONU e os principais actores diplomáticos son conscientes de que ningunha saída estable ao conflicto do Sáhara Occidental poderá construirse ao marxen da Argelia. Por eso non significa sustituir o dereito da poboación saharaui a decidir sobre o seu propio futuro. Durante anos, Marruecos intentou presentar o conflicto do Sáhara Occidental como unha disputa regional con Argelia, minimizando o papel da poboación saharaui e o Frente Polisario. Sen embargo, a realidade diplomática demostra algo diferente. Argelia é un actor imprescindible para alcanzar unha solución estable, pero non porque sea a parte titular do dereito, senón porque constitúe un elemento esencial do equilibrio político e estratégico do Magreb. Vale, vamos agora con Presa de Gaza. Comparación dos acordos Trump-Obama con Irán. 265 nenos palestinos mortos en Gaza pola declaración dende a declaración do alto lume, vale? O Fondo das Nacións Unidas para a Infancia ha descrito a tregua acordada en Gaza entre Hamas e Israel como unha ilusión fatal para os nenos palestinos, citando a morte de 265 nenos dende o ano pasado, vale? Dende que se citou se propuso pois o alto lume. Dixo James Elder dixo en declaracións que a capital xordana que se presentara durante a conferencia de prensa durante moitos meses informouse de que todo o mundo da existencia dun alto lume en Gaza para os nenos palestinos está chamando a dotación que se volveu cruel e mortal, vale? Por lo tanto, obviamente, miramos cales son as consecuencias de pactar con Estados Unidos, vale? Con Donald Trump. Precisamente como intentaron vender algo que non era cando montaron ese circo, vale, de paz en Gaza. A cifra de mortos polo xenocidio israelí ascende a 73.023 máis. Nun momento en que a crisis política de seguridade enfrenta un estado de ocupación israelí, están aumentando. As voces están se intensificando dentro dos medios de comunicación e os círculos políticos israelíes, advertindo da etapa da ocupación ao primer ministro, considerando que a súa permanencia no poder sea relacionado con continuos intentos de escapar aos dereitos políticos e judiciales e que os próximos meses poden ser un dos períodos máis peligrosos para toda a rexión. Neste contexto, o escritor e comentarista político israelí Uru Mesgav lanzou un forte ataque contra Netanyahu no artículo publicado polo periódico israelí Haaretz, baixo o título "Netanyahu ha terminado, isto é perigoso", dixo no que considerou que o primer ministro da ocupación está vivindo o que descubriu como os seus últimos días políticos, advirtindo de que o final da súa era non significa unha disminución no peligro, sino quizás o contrario. Según Mesgav, Netanyahu convertiuse nun fin político, judicial e popular e que o proxecto que ha sido o foco do seu discurso político durante décadas que confrontar a Irán e consideralo a maior amenaza existencial para Israel e ha chegado ao seu fin despois de que recentes acontecimentos na rexión. Según o escritor israelí, a recente confrontación con Irán non logrou os resultados que Netanyahu buscaba para comercializar internamente, pero revelou a magnitude dos desafíos que enfrenta Israel e planteou preguntas dentro da sociedade israelí sobre a visibilidade das políticas lideradas por Netanyahu ao largo dos seus anos de goberno. Mesgav quere que o primer ministro da ocupación deuse conta de que calquer próxima elección pode convertirse nun referéndum popular sobre o seu desempeño político e de seguridade, especialmente á luz das repercusións no curso do ataque do 7 de outubro do 2023 e as subseguintes guerras e conflitos regionais que cargaron a sociedade israelí e levaron un estado de desgaste prolongado. Bueno, pois, sinceramente, o que podemos ver, vale, de feito vamos a miralo mañán, porque nos vamos a basar nun contido que sube Spanish Revolution, vale, e donde nos mostran, pois, que obviamente todo esta iniciativa sionista, vale,
toda esta iniciativa sionista, vamos a mirar estos dous, aínda que xa vai ir media hora solo nestes dous capítulos, toda esta iniciativa sionista non ven solo de Netanyahu, senón que hai pois outros partidos que obviamente tamén son sionistas, vale? O que non se sabe obviamente obviamente todos avalan este tipo de políticas que está levando a cabo. Por lo tanto, o que ven sendo o tema do sionismo non termina con Israel e obviamente os actos de Netanyahu foron moi lonxe, vale? E obviamente o que deberían aproveitar precisamente para facer que rinda contas por todo o que fixo, tanto ele como o seu goberno, porque non ten forma de ser, vale? Isto non hai cabida para este tipo de accións na comunidade internacional e como xa o dicen moitas veces, pois un país que non respeta as leis internacionais o que ten que facer é precisamente sair e deixar de relacionarse coa comunidade internacional, vale? Porque obviamente el non está pois acatando este tipo nin respetando a lei e o orden internacional. Europa aumenta a presión contra Israel ante a inaceptable política de asentamentos e a inacción en Gaza. Sí, xa falábamos antes desto, vale? Obviamente, pois pode ser que non nos sorprenda que o enemigo este dentro, vale? Sobre todo mirando pois cales foron os resultados de levar a cabo sancións contra Israel, sancións contra Benjamín ou contra outro, vale? Contra calquer psicópata dai. Por lo tanto, o enemigo está dentro, non hai que haxa unanimidade co tema de Rusia, simplemente plantexa algún tipo de problema, vale? Plantexa algo distinto. Como podemos ver, Israel rompe relacións coa xefa da diplomacia de Europa e abre unha nova crisis con Bruselas, porque obviamente a xefa da diplomacia estáse posicionando a favor dos dereitos humanos e, por lo tanto, Israel considera enemigos de Israel a calquera que lle leve a contraria. Pero podemos ver como internamente hai varios estados que non aceptan impoñer sancións, vale? Isto é precisamente o que propón pois a xefa da diplomacia. Obviamente, pois ter a Israel como enemigo, saber mirar ben as accións, vale? Saber moi ben en confiar dentro a quen hai que facerlle caso, a opinión que hai que facerlle caso dentro da propia Unión Europea, se temos en conta pois que non todos están en contra de levar a cabo un xenocidio, vale? Por lo tanto, o sionismo está en todas partes, conforma unha gran parte da élite, vale? Unha gran parte da élite mundial, económica, oligarca, en todas partes, pois é sionista e está totalmente a favor deste tipo de cousas que se están levando a cabo, vale? Os combates persisten en Líbano, a pesar do alto lume, xa que o acordo entre Estados Unidos e Irán está baixo amenaza. Incendio masivo destruye resort en República Dominicana, obliga a evacuación de casi 1.700 turistas. A revisión do xefe do Pentágono parece estar fora de síntoma co que os aliados da OTAN xa están funcionarios ucranianos critican a decisión do presidente polaco de despoxar o honor a Zelensky. A decisión sigue a Zelensky nombrando a unha unidade militar ucraniana en honor a un grupo paramilitar acusado de masacrar polacos durante a Segunda Guerra Mundial. A inteligencia estadounidense advirte de que é probable que Israel socave o acordo de paz con Irán. Din as autoridades. Un home de 50 anos asesina a súa filla de 20 en Gerena, Sevilla, e despois suicida. Isto é unha barbaridade, vale? É que non hai por onde coller este tipo de... Detidas 17 persoas que facían pasar por membros do tren de Arauga para prostituir a mulleres venezolanas en España. Han sido rescatadas 14 víctimas. Tomás Runstein, o perico sueco, instalou cámaras para prostituir a súa esposa con máis de 100 homes e a amenazou con queimala viva. Ha sido condenado a 4 anos e 5 meses de cárcere. Solo outros 3 homes han recibido pena de prisión dun mes. Achraf Hakimi, futbolista de Paris Saint-Germain da selección de Marruecos, era xulgado por violación. Actualmente está xogando no Mundial. De feito, onte miraba un comentario dunha creadora de contido, o sea, unha publicación que obviamente poñía en dúbida se debería seguir xogando, vale? Se debería permitirse xogar a alguén que obviamente vai ser xulgados por violación. A violación é unha táctica de guerra. A representante especial de Nacións Unidas alerta de que a violencia sexual nos conflictos atravesa un aumento vertixinoso. Máis do 90% dos casos son contra mulleres e nenas. Utilízase como arma de guerra, vale? De feito, tamén miraba un comentario, vale? Algo que mirei que dicía pois que os homes son tan deplorables, vale? O sea, que dan tanto asco esta violencia cultural machista
patriarcal na que vivimos, que precisamente aproveitan situacións de indefensión como guerras e situacións económicas nas que as mulleres son máis vulnerables, precisamente para aproveitarse delas e usalas, vale? E sometelas a violencia sexual. Violacións, maltrato habitual e ameazas a unha nena en Almería, causando un dano irreparable. O agresor tiña 26 e a menor, a que quedou embarazada, 13 anos. A nena intentou suicidarse cando amenazou con matar a súa nai. Máis de 13 anos de cárcere polo testigo de Xehová que agrediu sexualmente a dúas nenas vinculadas a un grupo religioso. Un home ofreceu alcohol e violou a unha nena de 13 anos cunha discapacidade do 33. O violador sabía que era portador de enfermedades infecciosas. A menor suicidouse meses despois. Ahora, o agresor foi condenado a 11 anos e 9 meses. O xefe dunha cafetería en Mallorca reconoce os feitos e acepta 3 anos e medio de cárcere por acosar e violar unha traballadora. Por acosar e violar unha traballadora, 3 anos e medio de cárcere. Como se fose eso suficiente para que escarmentara. E seguramente o recoñece porque, obviamente, ofrecenlle un trato moito mellor e unha reducción da súa condea, vale? Polo tanto, que ao final non o fai por recoñecer estar arrepentido, senón por beneficiarse, vale? O sea que ao final reducen a condea seguramente se declara culpable. 3 de cada 10 mulleres afirma haberse visto forzada algunha vez a facer algo que non quería nunha relación sexual. Según a Encuesta Nacional de Saúde Sexual, é un dato moi grave e moi preocupante, ha dito a ministra de Sanidade, Mónica García. Pois todo isto, vale, como digo, pois ao final hai unha serie de unha represión, vale, forma parte dun movimento de autodefensa da cultura patriarcal masculina que defende certos valores antigos, vale, certos valores atrasados, que o único que fai é intentar pois impoñer, intentar pois defender esa posición, pois centrándose nun 0,0, o sea, nun 0,0082% de casos que son falsos, vale? O que significa pois que prácticamente de denuncias que son falsas, que o que di pois é que non existen denuncias falsas, senón que o único que hai pois moitas veces sí que foi unha denuncia real, senón que pode haber pois calquer tipo de cousa polo medio que o que fai é que desemboque nun erro, vale? Hai pouco, o sea, outro día mirábamos un caso no que obviamente hubo unha denuncia por violación, non quere dicir que a violación fora falsa, obviamente pois podemos saber que no caso no que unha muller é violada e obviamente pois non coñece ao seu agresor, o caso e que sae algo raro, vale? Que non se alguén coñecido, podemos mirar de feito como a maior parte dos casos que miramos aquí ven de alguén coñecido, vale? Non viola a alguén que non conforme o círculo cercano de tal. E polo que parece, pois este caso que presentaba nun recoñecemento, habendo probas por lo tanto, aí o que fallou pois foi obviamente o método para procesar a este home, pois nun recoñecemento, pois a persoa sinalaría a unha persoa equivocada, vale? Según parece, pois había unha serie de probas xenéticas que o que facían era deixar o home libre, vale? Pero polo que parece, pois a xustiza non se basou neste tipo de probas e obviamente pois o home pasou 18 anos na cárcel. A denuncia de violación era falsa? Non. Por lo tanto, conforma esa parte das denuncias que é un 0,0082. Por lo tanto, non hai denuncias falsas porque a muller si que había sido violada, o que fallou, pois obviamente foi o recoñecer nunha roda de recoñecemento pois a este home. Que obviamente, pois, cando unha persoa é víctima dunha violación, ten todo borroso, é un suceso traumático e o cerebro tende a borrar unha serie de información, vale? Pode ser pois que o confundise, que tiña unha información falsa. Por lo tanto, non centrarse, vale, neste modelo que pretende desviar a atención do importante, vale, de que as mulleres son víctimas de violacións ao ano, vale, de que a tasa de denuncias falsas é ínfima, vale, porque non conforma ningún 1%, por lo tanto, quere dicir pois que non hai denuncias falsas como tal, e que o que hai que facer é precisamente empezar a facerlle caso, empezar a darlle veracidade sempre á versión da muller, protexela, poñer todos os recursos a súa disposición, porque o que é algo que é un caso aislado é precisamente que unha muller, o sea, que unha
denuncia por violación sea falsa e que a muller este mentindo, vale? Polo tanto, hai que darlle moita máis veracidade e eso axuda tamén a salvar vidas, e poñer todos os recursos disponibles ou todas as nosas capacidades para poder pensar e desarrollar métodos que axuden a protexelas e a salvar vidas, pois é unha obriga, vale? Unha obriga nosa, unha obriga que temos para con toda a sociedade e todas as mulleres que están sendo víctimas de mulleres, vale? Por lo tanto, é unha obriga tamén para a sociedade masculina, para o conxunto, vale, da sociedade masculina, sobre todo, pois, asumir, vale, que nos toca a nós facernos responsables de eliminar pois toda esta violencia patriarcal que ven residual de hai outras épocas, vale? Que lonxe de querer recoñecer os seus erros, pois hai xente pois moitísimo máis machista e retrógrada, pois que o que quere seguir pensando que é lexítimo, vale, exercer violencia contra as mulleres en vez de recoñecer os seus actos, vale? Por lo tanto, máis educación e menos retroceso, e menos retrógrados e máis xente educada, culta, vale, que sepa ensinar e que non fale, pois obviamente se internen idea, vale, non colocar aí ao típico ignorante, vale. O machismo non é un lugar ao que os xóvenes cheguen sin máis, é unha trayectoria que o algoritmo diseñado por alguén construe, reforza e acelera. Pois isto é como unha maneira de pensar, vale, polo tanto, un algoritmo que pois a sesa de Instagram, a sesa de non sei, de calquer cousa, pois tende a reforzar pois este tipo de contido, vale? Porque o que interesa moitas veces vai en contra pois do que ven sendo o respeto e a evolución hacia a cultura, hacia a inteligencia da raza humana, vale? Por lo tanto, un algoritmo que busca, sobre todo un de Instagram, é que pases moitísimo máis tempo dentro. Se mira pois que este tipo de contidos entre homes pois tende a xenerar máis horas, vale, de uso na propia aplicación, pois o que fai vai ser expoñelo, vale? Vai haber moitísima máis xente pois creando este tipo de contidos, porque obviamente teñen moitas máis reproduccións. A mí o que me dá é vergonza e moitas veces o teño denunciado este tipo de contidos e me din que non hai ningún tipo de ofensa, que non hai ningún tipo de cousa polo que tiralo abaixo. O que fai, pois que obviamente non entendan o retrógrado que é ese tipo de cousas. Tanto é unha vergonza e o que cabe é educarnos máis, vale, neste tipo de contido que presentan pois estas mulleres que mostran diariamente a realidade das víctimas, que todo o que intente pois disuadirnos e desviarnos a atención da realidade das mulleres que Maite Teresa, víctimas da violencia de xénero, son desahuciadas xunto aos seus 2 fillos menores en Catarroja, Valencia. Nos servicios sociais de urxencia han dado cita a esta familia vulnerable pro 7 de xulio. Por lo tanto, desáucianas, os servicios sociais as deixan danlle cita pro 7 de xulio. Mentras tanto, pois estas familias, pois a ver que fan, vale? Porque desahucialas esa é porque veñen acarreando unhas desigualdades, e coranto se me dirás ti este modelo socialismo, vale, de socialismo que pretende vendernos o Estado e o presidente como que un modelo totalmente lexítimo e que España va moi ben. Esta xente pois obviamente non conforma parte de eso que queren ter en conta e obviamente o único que fan é escoitar o que lles dá a gana, o que vai ben, vendernos que sigamos así, que confiemos, cando a realidade é que ou se mete man por parte da esquerda ou senón todo sigue igual, vale? Porque ao final é fascismo enmascarado que fai o Partido Socialista. A muller é víctima da violencia de 2 homes, da súa exparella e as violacións do irmán do agresor. Xusticia para unha muller de 30 anos violada polo seu excuñado en Málaga. O condean a 11 anos de cárcel. E sigo dicindo que a mí me parece moi pouca a condena de 12 anos, vale? Porque obviamente esta muller vai ter secuelas todas. Feminicidio tras medio siglo de matrimonio. A Fiscalía pide 20 anos de cárcere para Manuel V.R. por asesinar a súa esposa en Obolo, Ourense. Josefa.G. tiña 76 anos e levaba 50 anos casada coa... Este xa habíamos visto, vale, pero síguenos escandalizando como a violencia e os feminicidios non só pasan entre xente xoven, entre xente de mediana edade, 40, 50 anos, senón que pois a violencia machista residual nace tamén destas antiguas generacións, vale? Pois xa sesa no bar, xa sesa en calquer tipo de cousas que teña que obviamente este home
frecuentara, vale, cos seus hábitos que ao final atenden a xenerar este tipo de conductas e a matala, polo que sexa, vale? Por lo tanto, podemos ver que non se libran nin as señoras maiores, non se libran nin as aboas, non se libra ninguén de toda esta violencia que se xenera contra as mulleres. Por lo tanto, o máis importante non é deixarnos manipular, deixarnos enganar por toda esa xente que intenta vendernos e distraer a nosa atención da verdadeira realidade das mulleres, vale? Esa pastilla vermella que sufren as mulleres, e esa pastilla vermella sobre a realidade das mulleres e que están sendo asesinadas polos homes, vale? E que os homes teñen unha serie de cultura, violencia cultural masculina, que non cultura, vale? Que obviamente o que tende é a invocar a este tipo de actos, sobre todo pois nestas xeneracións, vale? E como podemos mirar, pois polo que parece teñen representación política tamén, se queren, vale? Como mirábamos o caso escandaloso do tipo que se presenta ás eleccións. Polo tanto, hai que ter os dedos de frente. Creemos unha sociedade con inteligencia colectiva que non dependa que non conviva coa violencia, que obviamente non tenda a eliminar a violencia do seu ámbito, vale? Tenda a eliminar a violencia do seu entorno en vez de a creala, xenerala e fomentala, vale? Esa é a realidade, ese é o camiño que hai que seguir. Pastilla vermella para todo, vale? O que queira, pois a pastilla azul, pois que siga vivindo a súa vida, vale? Despreocupado de todo o que lle pasa aos demais, como se non fose con el, como se non fósemos todos habitantes deste planeta, como se non fósemos todos iguales e como se nos creéramos especiales, pois polo que sexa, vale? Mientras tanto, pois nada, o deixamos aquí por hoxe. Mañán toca o especial sobre Gaza, vale? Vamos a ver a realidade, vale? A realidade é que o sionismo forma parte dun movimento que saben de hai moitísimo tempo. Este tipo de actos, pois o que miraron foi pois a oportunidade, vale? Obviamente con un Estados Unidos que capitaneado por Donald Trump, que obviamente non ten alma ninguna, vale? É unha persoa totalmente desalmada, psicópata, vale? Que non entende os sentimentos pois destas persoas e o que conleva este tipo de actos, vale? De xenocidios e destrozaron a poboación, avalou por completo este xenocidio, sigue sen interpoñerse no medio para mediar por parte de Israel e poñerlle freno a todo o que está levando a cabo, e polo tanto tan cómplice como é, vale? Por eso é tan escandaloso pois todo o que está a facer, todo o que están a facer. Nada, os vamos a deixar aquí. Gracias por miralo, se o mirades ou se mirades solo un ratiño ou o que sexa, vale? Ao final son 2 horas en editar, é bastante longo, vale? Pero como podedes imaginarvos, onte non fixen capítulo, xúntasenos todo o contido, vale? Pola miña parte aparte, gústame moito a sección de Spanish Revolution porque é o momento no que máis tendemos a reflexionar, vale? E nada, vamos a deixalo aquí e mañán seguimos, vale? Que pasedes un bo fin de semana, aproveitade ben o sábado e o domingo porque veñen bons días, vale?